Ola a todos, hoxe imos tratar o tema da moda, ese tema no que falábamos da relación que existía entre as artes plásticas e o deseño en xeral, pero en particular o deseño da moda. Imos a utilizar novamente o programa GIMP e, de alguma maneira, vamos traballar sobre un camiño xa andado, porque as operacións que vamos a realizar van nos recordar, en certa parte, as realizadas cando fixemos a práctica relacionada co collage. Iniciaremos por abrir unha plantilla, neste caso trátase deste deseño, é un deseño moi sinxelo, onde vamos a realizar os nosos dibuxos, os nosos deseños, etc. Elexín esta plantilla que é moi simple porque vai nos permitir traballar con moita soltura. Entón, o primeiro que temos que ter claro é que tipo de imaxes imos utilizar. Este tipo de imaxes podémolas obter de internet, de fotografías ou mesmo ser dibuxos. Imos a iniciar, como no caso do collage, por trasladar unha desas imaxes que eu teño elexidas para realizar o meu deseño. Como podedes observar nesta pequena imaxe, a extensión é PNG, como nos collage, co que, ao soltar a imaxen, o único que vai permanecer dentro da camiseta é a figura, nunca o fondo, se o tuera. Ben, imos a facer algún tipo de modificación. Entón, íamos a ferramentas e transformábamos a imaxe. Por exemplo, imos a facer que exista unha certa rotación para crear un maior dinamismo. Rotar, ben. Outra cousa, ferramentas. Pois poderíamos tamén escalala, facela un poquinho máis pequena para que se axuste a camiseta. Como vedes aquí, esta é o escalado que realizamos e agora podémolo mover como queiramos. Como estas operacións xa as temos realizado no collage, imos a aproveitar para aprender un par de cousiñas novas, como por exemplo, capa, duplicar capa. Que sucede cando duplicamos unha capa? Pois algo tan sinxelo como isto, que temos a imaxen por duplicado. Pero isto vai nos crear un pequeno problema neste caso, que é este borde blanco. Como eliminar este borde blanco? Imos a esta ferramenta que tedes aquí, que se chama selección difusa, e clicades sobre a zona que queredes eliminar, que en concreto é esa esquina de cor branca. E agora imos a editar e presionamos sobre limpar. Como podedes observar, esa zona permaneceu eliminada. Se queredes retocar de alguna maneira ou, como sempre quedan unhas pequenas rebabiñas blancas por este lado, podedes coller esta ferramenta, e de paso así aprendemos a traballar con unha ferramenta nova, que é unha goma de borrar, como poderedes observar en breve. Vamos a deseleccionar para que a goma de borrar faga o seu traballo. Como podedes ver, se está borrando dunha maneira paulatina esa pequena liña blanca propia de ter feito unha selección. Tedes que ser cuidadosos porque desta maneira o deseño final quedará moito mellor. Unha vez que teñades clara a colocación e todos os aspectos que querades introducir, simplemente teríades que ir a capa, combinar hacia abaixo, co que sabedes que as dúas imaxes permanecerían fusionadas sobre a camiseta e xa poderíades dar por finalizado o traballo. Imos crear agora outro diseño utilizando outros elementos e aprendendo de paso novas ferramentas as que traballar con GIMP. Repetimos a operación de levar o noso debuxo ou o noso deseño hacia o centro da camiseta. Aí o temos. Como podemos observar, aparece no medio e aparece demasiado grande.
entón a opción é ir a ferramentas, ferramentas de transformación e escalar. Isto xo temos feito moitas veces, que supoño que xa é algo relativamente mecánico para vos. Escalar. Como vemos, aquí temos o novo Spiderman. Poñémolo no centro, ou non. Este deseño sería o diseño clásico dunha camiseta, pero estamos en plástica. Ímonos complicar un poquinho máis a vida e imos a facer un deseño un poquinho máis dinámico. Vamos a colocar a este Spiderman neste lado. Ca ferramenta de selección, imos a seleccionar a zona onde remata a camiseta e editar, limpar. Como podedes ver, unha vez que vexamos o resultado final combinando as capas, obteremos un deseño máis moderno, máis dinámico. Poderíamos poñer outro Spiderman ao outro lado, poñer un enteiro ou xogar con distintas opcións. Imos a poñer un novo Spiderman neste lado. Ferramentas, ferramentas de transformación, escalar. Vámoslo a escalar a un tamaño similar para facer un xogo de formas e dimensións entre ambos deseños. Aquí o temos e con esta ferramenta poderíamos colocar deste lado. Incluso nas ferramentas de transformación temos a opción voltear, que nos permitiría cambiálo de lugar, unha vez que cliquemos nun lugar ou cliquemos noutro. E deste xeito poderíamos ter este deseño. Ben, as posibilidades, como podedes observar, son infinitas. Simplemente tedes que ser imaginativos. As operacións que tedes que realizar co programa, como podedes ver, non son moi difíciles. Veña, a practicar.